Ola, ela é Laura e eu son Lucía de terceiro C. E no día de hoxe vamos a elaborar o noso delicioso biscoito de noces, suave e esponxoso para calquera ocasión, que é chamado biscoito Nutrinoz. Imos cos ingredientes. A medida que vamos a utilizar para moitos ingredientes é un yogur natural, de 125 gramos. 2 medidas de azúcar. Un yogur natural. 2 ovos. 3 medidas de fariña. Unha cullerada de levadura. 50 gramos de aceite de xirasol, que sería aproximadamente media medida. 75 gramos de manteiga. E por último, 9 noces. E agora vamos co proceso de elaboración. En un bol, bateremos os ovos ata que estean espumosos. Agora engadimos yogur natural e mesturamos ben. Despois incorporaremos media medida de aceite de xirasol. Agora incorporaremos os 75 gramos de manteiga derretida e removemos. Seguiremos batendo ata obter unha mestura homoxénea. Agora botaremos 2 medidas de azucre. Agora tamizaremos as 3 medidas de fariña. Agora botaremos unha cullerada de levadura. E batemos. Despois botaremos as 9 noces en trociños pequenos. E batemos. Unha vez posta a manteiga para que non se pegue, botamos a masa. Agora poñerémolo no forno a 180 graus durante uns 27 minutos. Unha vez feito, débese conservar nun lugar fresco e unha vez aberto, débese manter envasado e refrigerado nun recipiente hermético e consumir preferentemente antes de 3 días. Podemos ver que o nome do produto é Biscoito Nutrinoz. O fabricante e envasador somos Laura e Lucía, a cantidade neta é de 500 gramos, o lote é 0567, a data de consumo preferente é o 15 de xaneiro de 2025, tamén podemos ver todos os ingredientes empregados, tamén indica que se debe conservar nun lugar fresco e nun recipiente hermético, e por último tamén indica o etiquetado nutricional e ecolóxico. Os gastos de produción serían en total 8,20 euros, debido a que os ingredientes costan a manteiga 1,50, o azúcar 0,50, o yogur 0,80, os ovos 0,90, a fariña 0,50, a levadura 0,10, o aceite 0,40 e as noces 1 euro. Pero os costos de man de obra súmanlle 2 euros e os gastos de electricidade, como o forno e outros, súmanlle 0,50, o que dá 8,20 gastos de produción. Pero os costes de comercialización engaden 0,70 polo transporte, 0,50 polo packaging e un 30% ao precio polo marxe de beneficio, o que en total serían 11,90 euros. Este produto ten moitos beneficios. Ofrece un sabor delicioso, é dicir, as noces ofrecen un sabor único e unha textura moi cruxiente. Ofrecen nutrientes, xa que son ricos en ácidos graxos como omega 3, proteínas e fibra. Proporciona propiedades antioxidantes. Estas axudan a combater o estrés oxidativo. Tamén ten moitos beneficios cardíacos, que melloran a saúde do corazón e reducen o colesterol malo. E, resumen, este biscoito é perfecto para teu almorzo, merenda ou postre. Biscoito Nutrinoz. Con noces en acción, Provoca unha emoción.